Na iniciativa pedimos case un censo real de poblacións de Sabarín, que todavía non o temos. Pedimos que a Xunta asuma competencias, que sexa a propia Xunta quen poda definir por cada zona a densidade de animales que hai que ter. Pedimos tamén que sea a Xunta quen recolle o guante de ter a responsabilidade das indemnizacións por danos, e que se poña en marcha o fondo de corresponsabilidade, que é unha figura que nos permitiría tener fondos para facer frente aos danos do Sabarín, que xa ven recollida na Lei 13/2013 de Caza de Galicia.